exército. ¡Hola, parroquia! Estamos aquí de carcajadas porque costa colocarnos os cascos. O sea, que eu fui moi pouco acertada hoxe traéndome o chicho, porque me puxen un chicho de como cando era pequena, estilo Fuente, pero os cascos da Ame Radio, pois, asolan o que ven sendo a miña testa. Sí. Entonces, pois, si me vedes no vídeo non burriades moito de min. Ou si, pasade ben. Sí, esa é unha boa oportunidade para dicirle a xente que nos pode ver Confirmamos. Pois nas plataformas de vídeo e así. Así que nada, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque, un programa feito para esas persoas que beben polas botellas comuns e despois deixanas ali en riba da mesa para que a xente beba outra vez. Para vos vai este programa. Eso nos rodaxes é un descontrol. O das eso botellas é de agua. noxento. Por eso márcanse e rotúlanse estas cousas. E ainda así seguramente sí, cométense errores. síguese chupando a mesma botella. Xa. Está ben reutilizar o que serían as botellas, no, pero non así. Se enfermamos todos, como comunismo de... Sí, un pouco así. Unha pandemia comunista. Sí. Se tedes tapós de botellas, vale? Reciclaxe. Atención, mandádellos a @pantalla por Instagram, que é Mónica, unha compañeira miña, a de platos combinados. Ai, sí, Mónica García. Que ten unha marca de pendentes e de xoiaría sostible que a fai a base de tapóns de botellas e está sempre buscando botellas e tapóns de botellas, así que mandádellas a ela, que é unha persona moi maja, agradable e eco-friendly. Que ben, porque xusto a marca que nos patrocina que ben. Fai isto mesmo, que reutiliza os refugallos para facer moda tamén neste caso. Que forte, porque Moeva, a marca de Toldos Gómez, o que fai é coller esas prendas que sobran e fai moda. ¡Bravo! Fai tote bags, sí. Fai cousas para levar os cans. Nós tamén somos sí. expertos en reutilizar cousas para os programas de programas pasados. Sí, é certo, para a xente que nos escoitou xa no anterior capítulo, a semana pasada Lidia estaba pachucha e intentamos aí modificar o programa e fixemos outro programa random. Falando de pachuchas, Que pasou? traio-vos De pachucha. un agasallo. E é que como sei que chorastedes moitísimo porque non piden vir o anterior día ao programa. ¡No! Sí. Bochan, traevos pañuelos pa que vos limpiade los mocos. Pero e o cuiño se fai falta. ese ti mandaras un vídeo polo grupo dicindo sí. Oh, mirade o que atopei. La quiero. É un boneco de Buchan, o amigo este de Shin-chan, que podes tirar un pañuelo do seu nariz e parece un moco colgando. Como era así o personaje. ¡Qué chulada! Está por guapísimo, favor. ¿sí o Este no? era o que ti estabas esperando de que viña aí en correos Eso que non era. chegaba. ¡Qué forte! Que pediches a... Temos unha nova adquisición para Qué este guai. semejante bodegón que teño que vir media hora antes para colocalo, porque definitivamente cada día hai máis cousas aquí en riba. Sí. Sí. E temos aí un palé aínda tamén, para sí. meter, pero non colles. Non colles, é que temos tanta xente intentando patrocinarnos detrás Bueno. que, sabes, isto está se nos complicando. E é que tamén pasou algo movidaco. E é que somos a portada de Alfa, revista juvenil do diario Nós. E a verdade que, jolín, fai moita ilusión. Pero mira que guapa salimos. Sí. Saímos compartindo, entendo que con moita outra xente, ¿no? Efectivamente. O sea, Sí, claro, falan dos podcasts. O artículo, digo, ¿no? En realidad, falan moi en xeral dos podcasts. Pero por que lixeron a nosa? Bueno, a ver, a xente guapa. Porque somos personas moi coloridas que decidimos ir ese día como lacasitos. Claro, no, en modo parchís. Vouche contar unha anécdota. O modo parchís. Cando me chamaron para escoller a foto da portada, dixeron íbamos mandar a do... Bueno, mandei moitas fotos. E unha delas era esta do Carballo Interplay, que estamos os 4 sentados. Sí. Vale, dixeron, esa foto, o rapaz da camisola verde, Miguel, vámolo cortar. Non vai sair na portada. Por qué? Bueno, Porque non collía. porque era demasiado larga, Claro, non collía. Podías decir que sí, que tampouco pasaba nada. Díxenlles, non creo que a él lle importe. Pero a un feo.
Mellor. Mandouselle esta, que é ali no fotocall, que aparecemos os 4. Está cholísima. É Alberto Mera, saúdos de Alberto Mera, Que porque me guai, dixo saludos de volta. Lidia Veiga é Elvira Souto. Sí. E eu no. No, o sea, eu non son Elvira Souto. Non é Elvira Souto. Fun Elvira Souto no seu documental. E dixen, non pode ser. E fui mirar na web e dixen, é ela. O que pasa é que estaba rapada, tiña pelo curto. E eu nunca era nunca que foras ti. E ti sabes que el me colleu sin saber que íbamos a acabar rodando nunha casa de Arzúa, esa escena. Era de Arzúa? Era de Arzúa. Moi Que forte. forte. Moi forte. A casa, ademais, unha casa preciosa que chega a ter unha das lareiras de sí. antes, estaba, vamos, e... Bueno, forte. o documental era sobre Moncho Reboiras, ¿no? Sí, o Moncho Reboiras. Sí, Efectivamente. que se chama Reboiras Acción. Non lle puxeches contexto aí e... Sí, é verdade, é verdade. Son desas casas que a día de hoxe, si estiveran á venta, me plantexaría comprar. Cunha lareira, compensa. Alquilar, xa non sei se tanto. Que ben fiado, Lidia Veiga. Lo sé, lo sé. Porque se hai algo tan juvenil como a revista Alfa é... Dios, que ben fiada, que boa promoción, é buscar alugueiro. Sí. Se hai algo que una a mocidade neste país é buscar pisos que estean decentes para vivir dentro. Non é que non haxa, senón que é difícil atopar pisos que sean salubres para meterse. A Que mí opinas? penso que fai falta unha asociación de alumnado en xeral, xente que busque piso, pero unidos para consolarse, como que queden os fines de semana para chorar Sí. vendo as facturas que teñen que pagar, sabes? No piso de algún no, porque solamente Claro, sea como, terrible. como No, Alcohólicos Anónimos, pero facer algo así de alugueiros. De alugueiros. Vale, bueno, E solo universitarios. Solo universitarios? Sí. Ah, pero eso deixase moita xente. E os post-universitarios que son os que máis fozan aí e os que teñen que pagar por primeira vez cos seus cartos. Pois venga, porque abrimos aos a secta, abrimos claro, a secta. abride, porque os universitarios Venga. ao final, a maior parte deles supoño que pagarán pa e Sí. mamá. Pero os que están xa ca súa beca CEUGA aí Bueno, que... eso, ca beca non te con esa Sí, beca non chegan non nin para chegan. empezar. Pero sí, é verdade. Pues metémonos a todos. A todas as persoas que ahora mismo definitivamente Claro, están claro. alquiladas, están definitivamente perdendo o seu diñeiro dunha maneira bastante catastrófica se non están co dereito a compra. A metade dos salarios, sí, aí vai. Efectivamente, un noso saludo. Este programa non vai sobre o luto, pero podería ir outra vez sobre o luto. Sí, e é que o máis meque que che pode pasar é ser unha persoa que está de alugueiro e pagar máis da metade do teu soldo no alugueiro, por exemplo. Eso pode ser moi meque, é moi de meque-meques. É moi de mequemeques poñer o salario así ou pajalo. Eu penso que pajalo. Eu estaba, cando estaba preparando aquí o programa de hoxe, eu traio unha pequena sección recomendación de como evitar estafas para os alugueiros. E pensei, home, non somos os malos. Por que non dar consellos para estafar por Idealista? Me gusta. En Fotocasa. Pois aí... Pero para ti alquilar o teu piso. No, é unha estafa. Non hai que alquilar No, nada. non hai piso. Non. Contóbola. Por favor, estou Veña, va. estupefacta. Quería deixala para máis atrás. Expectación. Pero vos a decir... Vale. Que ten apuntado, que trae apuntada a súa redacción. Sí, non é broma, non é broma. É letra bonita, ademais, Truco para poder estafar a través de Idealista ou Fotocasa. Chámase a estafa do alugueiro fantasma. Eso é moi común e eu casi caí nunha buscando piso en Madrid, foi. Que ten un fantasma ao piso. Ides ver porque se chama fantasma. Primeiro paso que debes facer para formalizar a túa estafa. Sube fotos de un piso chulo a Idealista ou Fotocasa. Que sexa chulo, que non sexa unha mansión. É dicir, que vexas un piso que sexa vistoso, que digas, ai, que bonito, que ben Claro, cambiado está. non te tires moito porque senón Exactamente, non cuela. a casa de CR7 non vale. Non vale. Despois, ponlle un prezo que sexa asequible. É dicir, se un piso así valería 800 euros, ti ponlle aí 600, 550, algo que digas, que ofertón, Claro. este merece a pena. Vale. Despois, moi importante, responde rápido. En canto a túa primeira víctima caia, ou as víctimas caian, a través do portal de Idealista, Fotocasa ou 1000 portales máis, fálelle rápido. E ser majísimo. Sí, moi majo, sí, eres un cacho de pan. E, sobre todo, tes unha urxencia por alugalo que non che colle dentro. Por qué? Porque tes aí uns problemas de que tes que marchar de viaxe, polo que sexa, e tes que alugar o Ten que piso ser xa. Despois ven o seguinte paso, e é que tes que marchar de viaxe, tes que alugar o piso rápido,
pero hai que deixar unha fianza, hai que deixar un sinal para poder quedar con el, porque, como sabes que ten un moi bo prezo, hai moitas persoas que queren o piso xa. Así que tens que deixarme unha fianza para eu fiarme de que vas a que realmente alugar o piso. E despois, e aí ven a parte... É que non vas a jodelo. Sí, bueno... Ainda que se che queden con esa fianza e non acabes jodendo o piso. Recordemos que este piso non existe. Vale, é fantasma, é fantasma, claro. Sí, es Casper. E o máis importante, despois cando esa persoa... Casper Flat. Perdón. As vivendas Casper Flat. La mansión de Casper para entre... Podemos chamar a estafa de mansión de Casper. E depois, como paso final, e aí onde ven o máis difícil, que é conseguir quitarlle os cartos á túa víctima e ingresalos, é esa persoa pode dicir, vale, facemos unha transferencia ou asinamos un contrato digitalmente. No, por transferencias bancarias onde queden registrados meus datos, non. Vamos a facela mellor a través de Bizum ou versión Bárcenas, PayPal ou incluso, e isto vino, por Wallapop. O de vendo bolígrafo. Deixame a fianza en Wallapop e o piso é teu. E así, amigos e amigas, é como podes facer unha estafa fantasma. Unha estafa alugueiro fantasma. Sí. Joder, cos Casper Flat. E eu estiven a piques de caer nunha. Que me estás contando? Sí, era moi realista, era ben, era como perfecta, hasta que chegou o momento e me dixo, no, a fianza me a faz por PayPal. E iso foi o punto de sospeita. Pero tú como dis que sí, sin ver o piso antes? Porque esa persoa tiña que marchar moi rápido. Pues desconfía, Carlos. Claro, pero pensa, Madrid, época antes do verán, todo o mundo está buscando piso. Ti queres un piso decente, non queres un zulo dos que vamos a falar agora. Ti queres pagar un bo prezo por unha boa vivenda. Así que queres alugarlo rápido. Alugarlo rápido e que sexa para ti. Ti queres un piso no que non se propague a peste negra. Exactamente. O donde naciu a peste. Como mínimo, claro. E despois, unha tamén dos motivos que hai nestas alugueiros fantasma é que case sempre a persoa que é estafadora nunca está na cidade para firmar o contrato. Vaya. Sempre está fora de viaxe, polo que sexa. En París, en Roma, en Andorra. Pois así, amiguiños, é como podedes estafar a alguén. Pois eu traio o contrario. Bueno, non estafar o que che aluga, pero si... sobrevivir a unha estafa de alugueiro, algo así. Ou intentar regatear. Eu penso que o regateo funciona. Hai que botarlle peito. E se non estás preparado para botarlle peito no contexto do alquiler dun piso, vaite primeiro á feira e proba con os relos. Claro, nunha situación de necesidade e tal, algo sencillo. Non estás para... Exacto, estas fresas para batallar. Este kilo de fresas non é... Non, un pouco menos, tal. Proba, empeza por cousas pequenas. O Corte Inglés non vayas porque non hai forma. Tens que pagar o que tens que pagar. Pero, cando se trata de alugueiros, eu acho que sí, pode haber unha maneira de convencer pois a nosa señora caseira ou señor caseiro. E entonces traio-vos ideas mequemeques, vale? Moi bien, procedo á primeira. Que hai cucarachas que non están pagando o alquiler e están disfrutando igualmente do piso, dille, mira, perdona, báixalle un pouquiño ao alquiler mensual porque eu comparto piso e tú non o sabes. Convivo con bichos. Efectivamente. Ele é un gasto tamén. Hashtag, eu non quero compañeros de piso, pero teño cucarachas. Cobralle o 10% da factura da luz ás cucarachas. Por exemplo, ¿no? Aí podemos... Vale. Apartamento céntrico a 145 km do casco vello. Por favor, señora, págueme o transporte público do mes, por exemplo, ¿no? Sí. Por exemplo, pode ser unha boa. Sí. Vale, seguinte. Sale chapapote pola villa. De repente, a auga é negra. Pois non sei, pareceme un bo acordo que che mande un destos señores guapos cachas con pelo largo todas as semanas con un bidón de auga. Destas buenas de manantial. De litros. Home, xa que me salen estí pola villa. No, pues entonces como que compense eso de alguna manera. Pero é buenísima esa auga, é boísima. Sí, ten para nutrientes, cutis, ten nutrientes, para o cutis, eso alimenta. Tal e cual. É ferro. Vale, a seguinte, por exemplo, na parede do meu dormitorio, señora, teño unha humedad que podría estar considerada unha piscina olímpica. Págame a cuota mensual. Porque eu estou disfrutando aquí, o sea, estou dando uns servicios que a mí non me estás pagando. Estou gestionando unha piscina olímpica no meu dormitorio, ¿no? Entonces, joder, pues a mellor rebaixa uns 25 euros ao mes. Claro, a cuota do gimnasio que xa paga ela. Efectivamente, por exemplo. Eu vin en unidades de pisos caras da Virxe María.
E caras de Cristo ali. Esos son as caras de Belmont. Hai páginas algo de así. Instagram que teñen solo imaxes de humidades. movidas de humedades, Sí, sí. efectivamente. Bueno, o efecto este pareidolia, ¿no? Que queremos ver caras onde non... No, incluso te Eso era falaban. do cerebro. Oh! Ai, De que mal. límpiame con lexivia. Que asco, tío, as humedades. Eso en non hai serio, forma, non podo con elas. Si hai forma de combatilas, pero tens que ter unha paciencia e mascarillas. Xa, Elegir. e bueno, Lexivia, non limpar. Sí. Pero eso é arreglar a estrutura do piso, Eso é pasar xa tío marrón. Ou non vivir en Santiago, Tamén. basicamente. Tamén pode ser o unha que estén ben aislado, Bueno, tío, porque si vou no... acabando, vale? Siguiente. Na nevera, no? Que me ven co piso, hai un tremendo burato polo que entra unha rata todas as semanas a collermo queixo. Non sei, Bueno, dame un surtido de lácteos denominación de origen, polo menos é cando que- chego ao É piso. que seguramente o teu piso é queixo de denominación de orixe Ulloa. É normal, eu entendo o rato. No, vou ter que acabar comprando queixo de marca blanca, para, precisamente, que o rato non me como de marca blanca, o sea, o de boa marca. Non é justo, señora. E logo, por último, naceron uns hongos nos que poderían estar vivindo pitufos. Non sei, ofrécete a vir un día e prepararme un revuelto de temporada con esos hongos. Podría estar interesante. Ou, se, no caso de que as instalacións eléctricas do teu piso estean funcionando como o carallo e haya un disco clap todo o día no teu baño, despois que non che chame a Guardia Civil cando fagas festas. Hombre, decir, hai uns recursos, hai que explotalos. Que vos parecen estos tratos? Tremendo. Ben. Ti viviches en algún piso así? Sí, con algunhas destas dificultades. Pero non todas a vez, non xuntas, porque si no... No, todas a vez no, pero bueno, humedades. Agua negra no, pero marrón de vez en cando si salía. Ai. Marrón sí, marrón sí. Y hongos no, pero de esto de que está todo muy sucio, sí. Sí, y por encima encántame, porque a este rollo de que che entregan o piso sucio, y por encima, como entregues ti sucio, agárrate que non che devolven a fianza. O sea, a fianza, vos cando entredes nun piso sacadelle foto a todo. É vídeo. É Sí, vídeo, sí, foto a todo e vídeo a todo, porque se non... Sí, sí, nos cando entráramos unha vez nunha atopáramos roupa bella dos antiguos, pero roupa, o sea, íntima. Ah, Por debaixo do sofá, na habitación. Ah, que ben o pasaban, polo menos. Que ben, o pasaban por... Sí, sí. Alégrome por eles. Todas as habitacións desa casa usáronse para pero bueno, multiusos. limpieza profunda non se fixo nunca nesa tampouco. casa tamén che No, digo. e a xente non botou de menos esas prendas, parece. E ti viviches en algún piso así? No, que reuniese todo, no. Alguna das cousas, sí. Claro. É moi difícil un, A ver, un piso sí. puro, sabes? Cristalino, no? Eso, Home, se bueno. estás tú lo meteste, se non escapas, fuxes dali. Bueno, se tes cartos, sí, atopa. Algúna deficiencia chega a un punto que No, sempre no, de que asumes. teña todas esas cualidades turbias. Hombre, no, Hombre, claro, claro. pero Reporte, bueno, tamén che digo reportar. que hai pisos que eu creo que incluso poden estar en estados peores dos que acabo de comentar, No, eso, eh? eso Sí, es sí. arroba policía Sí. y comentalo en Twitter porque para que vayan a precintar eso. Bueno, Por favor. eu confeso que en Barcelona estuve nun piso e estaba porque pagaba moi pouco, Claro. pero moi pouco. Non tiña ningún deses problemas así. Pero o certo é que un día casi prendiu o lume porque, ti falaches antes aí do tema eléctrico, Sí. tiña literalmente enganchado o cable da farola ao piso. Pero me viña estás un contando? cable gordo pola ventana. Entraba no piso e tiño ali enchufado ao contador. Que claro, un día debiu facer contacto alto, empezou a botar un lume para fora. E claro, eu chamei San ao Juan. caseiro e dixenlle, mira que está ardendo, está ardendo o piso. E di, non chames aos bombeiros que vou correndo. Ay, carallo. E ele ali intentando. Ai, me E claro, cago na despois vida. viñeron ali os, bueno, os da eléctrica, que non sei que empresa era, e dixeron, o sea, miraron así cara ao rollo e dixeron, este enchufe aquí, Aquí que hai. fixestedes. Vaya, Que apaño, eh? que pícaro. Sí. É certo que non pagamos facturas de luz. Home, pero eu entendo que si pagas pouco poidas chegar a vivir en sitios así. Claro. Pero Era a pouco, putada era é vivir en sitios así e por encima ter que pagar os alquileres que che piden. Claro, É o que pero pasa agora. Sí, eso Claro. sí. Pero te compensa aumentar un 25% de risco de morte por pagar 100 euros menos. Eu non sabía que estaba enchufado hasta que prendiu un lume. Claro. E pois o señor de, non sei, sería Iberdrola, mo comentou, dixeme, ti és o caseiro? No, eu non, eu son son- alugado, non. son un pobre aquí, claro, non. desgraciado, sen God, aprove. Madre mía. Joder. Eu unha cousa turbia que me pasou foi o das chaves, tío. O de que tú cando alquilas un piso tita las chaves. E non che poden entrar. Non poden. Eu tiña unha caseira que lle gustaba moito entrar no meu piso.
En plan... Sen avisar. Hola, señora, claro. Ai, non, é que tiñamos que mirar o aire acondicionado e aproveitei para pasar unha escoba. Que che teño que dar as grazas. O mellor quero que o meu suelo estea Cheo de merda. con motas de polvo toda a semana. Por favor, non me barra los suelos, isto está sendo moi raro. No, é turbio e ilegal. A nos en Pontevedra pasounos unha vez. É verdad que non nos volveu a pasar máis, porque unha Amenazámolo. No, estábamos, era fin de semana, claro, e teño o chip de os fins de semana non están porque volven ás súas casas os universitarios e estábamos no piso porque ese fin de semana quedáramos polo que sexa e de repente escoitamos como que se abría unha puerta. Non te creo. Que medo, por favor. E estábamos así, Manu no sofá, está Manu de testigo, e entra a señora, mira así, pensei que non estabades, nada, non, porque e se marchou. Viña a pasar unha semana por aquí que estou... E nos quedamos en plan, hostia, esto... Madre de Deu. Que No. turbio. E o de quedarse con as chaves de copia? A ver, eu confeso que A que teño non lle pasou copias de todos os pisos nos que estive. Quedaches con chaves. Sí, porque ao final das as chaves e tal, pero moitas veces das copias de As máis. E colecciones. con as copias é unha movida, Sí, porque claro. ti podes ir facer unha copia de calquera chave, Sí. que na gran maioría de sitios non che piden documentación No. de si ese piso é teu e te estás alquilado. Ojo, cuidado con isto. ¿No? É verdade. Sí, bueno, sí. quedas con ela e poslle a tensión ao caseiro, como que lle devolves a pelota en plan, ahora, que fago? Cambio a pechadura, gasto cartos, que fago? O sea, pero é certo que sempre a mí eso dame mal rollo, Dá mal rollo. Dá moi mal rollo. É que se o fai unha vez, empezas a pensar, ese pensamento bucle deste, joder, as veces que habrá entrado, que revisado cousas. Eu non me ao mellor. sinto culpable de terme quedado cunha copia das chaves da casa na que a min a señora me entrou. bueno. Porque, Son eu a claro, quen? nalgún momento entraría eu e diría que problema hai agora? Así, Tu cara. E os Chúpate chavales, esa. os chavales de Teleco que están alquilados nese momento así en plan. Esta pa. Hola. claro, rollo a topara no piso para Ti- facerlle devolverlle a broma. Ti que onda traías? Eu traía Traías consellos ou algo así? No, consellos, no, eu que consellos para nós. Consellos para nós, porque trouxen como estamos nun momento de cambios en todos os niveis, pois o que trouxen é que se en algún momento nos falta a Mer Radio, a nosa guarida, o noso burato, O noso gorido. claro, pois igual temos que mudarnos ou o que sexa, e quería traer unha serie de lugares reais que atopei por aí como propostas para a nosa sede nova, ou non sei como Pa chamarlle. facer o mal. Pa facer o mal, sí. Mira, Bueno, mira. outra xente que queira pois iniciar as súas actividades delictivas, pois tamén que sepa que pode empezar nestes sitios. Pero todo con calidade sótano ou estamos observando tamén a opción de chalés? No. Aquí o insalubre a marca a A tendencia. ver, os malos deste país viven en chalé. Eso é a realidade. Bueno, non viven nos sí. pisos que acabas de describir. Claro, pero es que eso é obvio, que o malo é o máis poderoso, o que vive na opulencia. Eu creo Nós somos malos cutres. Claro, eu reivindico totalmente o contrario, sabes? Pois ir nun Peugeot de hace 50 anos para pasar inadvertido en vez de no Ferrari, esas cousas. Eso agora moi inadvertido non pasas, que é vintage. Bueno, sí. Bueno, sabedes por onde vou, creo, ¿no? A ver, vale, entonces- a ver, pois eso, eu quero buscar un sitio que se convirta como na nosa sierra, quero como na nosa sierra A maestra, cova sabes? do doutor maligno, Cal é esa? que era a súa cara nunha montaña. Eso é moi Ah, tocho. mamá. Eso Eu non é, aguari- eso eu inadvertido non é, Eu a guarida de Perry Lornitorrinco. Podría ser unha boa opción, pouco Sería se fa. moi chulo. A ver, cales nos traes? Terry. No, é outro, cousas reais, o sea, cousas reais, por exemplo, cavernas, o sea, hai aluguer de cavernas. Real. Sí, se a xente que non sei se é súa a caverna ou se apropiou dela ou é algún tipo de Pero aluguer caverna en plan cova de viño. Cova de gruta con estalagmitas. Guau, é unha Claro. chulada. é Como unha a do chulada. Rei Cintola ali en Mondoñedo que che mencionaba outro día, sabes? Pois Ser ali para facer divertido, espeleoloxía ali. pode ser divertido. Pois hai xente que aluga cavernas. Eu non me tirei a comprobar o 100% nunha investigación potente, rollo La Sexta, estas cousas, Equipo de para investigación. adivinar se estas cavernas a xente propietaria delas, pode ser ou non poden ser. Ou como aquí hai no Pico Sacro, por exemplo. Ah, sí, bueno, esa é moi chunga. Aí caes para baixo. Bueno, na outra tamén podes acabar. Sí, non a do sabía. Rei Cintola das máis non sabía. das máis Como se largas. heredarán as cavernas? Que? Eu creo que eso é de orde natural, o sea, non ten donos. A Mendón non ten. Bueno, Dono. quen ten? A ver, quen é o dono das cavernas? O Estado, Eu non? sei que hai un señor que é dono dunha montaña, Montaña Azul.
Vos vistedes... Hostia. Bueno, igual, isto é outro tema. É outro tema, vale. Non No, vamos home, a entrar. pero se está nun monte comunal é dos veciños. Se está nunha leira é do dono da leira. Claro. Xa está. Bueno, pois hai xente que aluga cavernas. Vale, Eu vale. deixo aí como para poder mirar. Trouxen exemplos que logo vos vou pasar e os miramos en privado, non Vale, interesarán vale, a xente, vale, porque vale, ademais hombre, o claro. rollo que tamén sexa, En- o rollo que tamén sexa segredo, ¿no? Claro. Que máis? Pois Ostras, aquí os fans na porta todo o día. claro, sabes, na taberna, sotos, lugares malditos, por exemplo, ou lugares Non vai onde dicir non vai nada. Sí, ese é o exemplo que ibas a dar que Pero esos veñen con rebaixa, Es claro, esos acaban rebaixando, empezan nun 1.000.000 de euros e acaban Sí, en, acaba en en 100.000 euros. Sí. Despois de que uns ocupas estuveran nel. Sí, bueno, lugares onde houve crimes, estas cousas, Sí, sabes? me gusta. Tamén, vale. Que máis? Corrais reconvertidos. O sea, jalpós. Claro, Sí. unha corte. Pois Un hai corte. xente que aluga jalpóns como se fosen vivendas. A pouco se fala de coller Moi chulo. estas míticas como se chaman? As cabinas de Das obras. obras, sí, sí. Ah, Os sí, contenedores, sí, os sí, containers. Son moi prácticos. Sí, Son sí, moi sí, prácticos sí, sí. para facer un jalpón nun territorio non edificable. E que o baño... Dando consellos. Sí, sí. E que o baño está aparte onde estes baños químicos dos Poñedo macroconcertos. en riba de 4 bloques para que o Concello non vos poda votar. Logo tamén míticas azoteas insalubres de 4 metros cuadrados. Ah, moi boas. Sí, sí. Sabes? Tamén. Bueno, todos son como lugares para Moita luz. No, Elas. No, porque ni sequera teñen tragaluz algunhas, con Ah, o cal que pena, claro, ni Eu diría que o mellor agocho para os mequemeque e creo que o idóneo son os hórreos. Un hórreo. hai algúns moi chulísimos recondicionados. Chulísimos, sí, sí, sí. E outros que son criadeiros. Pero un hórreo es como os de Perry no Terrinco. Pero, pero que se vos está sola sabedes, entrada. claro, que teña tira de la palanca, cron. E yo, sabes, si baixemos para baixo e de repente. No, pero ollo de coller un hórreo e transformalo, que é un dos meus soños vitais. Sí. Porque na miña familia xa non quedan hórreos, Hai un pero que un bar. Reconvertirono en bar. pero ten que ser un hórreo como os de tirando pa Asturias, estos que No, son así que son xa teñen cadrados, hall, sí. cadrados, Un hall. Hall de entrada aí, 2 pisos. un Son hall as hórreo. barandas, é verdad, están moi chulos. Son chulísimos que eu viviría nun desos, a mí o inverno apreta, pero Pois en Melide teño moitos, así bonitiños e reformados. máis pequenos. Claro, son Claro. pequeniños. Claro. Bueno, eso, lugares terribles, insalubres para alimañas como a nós. Que incluso o propio lugar pois acábaseche pegando de alguna forma, entonces pois Literalmente. tes máis cara de malo, porque vivir neses lugares é pesadumbroso, tío. Claro, Oh, porque ao non haber luz, palabra. estás todo o día co ceño fruncido. Pálidos, os ollos vermellos, buscando facer o mal continuamente. Claro. Gústame. E todo se retroalimenta. Pero Gústame. non estaríamos solos. Claro, No, habría que ter como, bueno, como Frankenstein tamén. No, teríamos el Dr. cascudas, Bueno, borcegos. aparte de eso, te refieres a rollo unha especie de huésped sirviente ou algo así. Estaríame. Minions. Minions. Poderíamos. Sería moi pouco. Ou nivelungos. Pois eu porque queda moi pouco, Quedarán quería aproveitar 3 minutos, que creo. tiñamos 2 minutos. 2 minutos para facermos unha sección, como lle chamas? Express. Turbo sección. Las turbosecciones de Xubi. Sí, pero é Xum, moi xum, xum. moi rápida. Xum, xum, xum. Só tedes que dicir sí ou non. Bueno. E é Sí. a proba da tolerancia. Sí. Adiante. Vale, vou a decirvos como lle chamo? Momentos, non sei, vou a decirvos cousas e vos decides Cousas. se sí ou se non, se as toleraredes ou non as tolerades. Sí. Sí. Vale. Sobrevivir no alugueiro, están fora. Vale, sí, relacionado co tema. Fechadura que non fecha ben. Sí ou non? No. Oi, no, medo. Vale. Segunda, a neveira deixa de funcionar e a caseira propónvos cambiarvos por unha nova. Só que a nova queda na súa casa e vos manda a vella que tiña ela na súa. Sí ou non? Sí. Home, depende de cal, sí. Perdón. Está que falamos antes, que apareza sen avisar o caseiro. No. Depende que casa. Bueno, depende de quen sexa o caseiro. Eches confianza. A ver, se me ven a facer un revolto de setas, todo correcto. Si me Con ven as bañeiras. si me ven a raspar nos hongos e Claro, depende pa que veña. Vale, pagar a fianza en valor de 2 meses, é dicir, pagar 2 meses de fianza. Sí ou non? No. No. 2 meses é moito. Vale. Convivencia obrigatoria con fauna silvestre como cascudas ou arañas. Sí ou non? Xa convivo agora, sí. Vale. No. Pero exterminaría.
Pues logo no. Si vives no campo, tío, o tes bichos No, por pero todos lados. cascudas é raro. Bueno, cascudas no, pero arañas Arañas é o normal, Vale. sí, que entra pola ventana. Bueno, o normal, pero non algo que estea como... Non algo grande. Que mates un e xa aparezan 30 outra Claro, vez. imagínome abrir, por exemplo, un dos caixóns da cociña e ver como corren. Unha marabunta de formigas. No, Vale. no, eso no. no, eso Vale, no. veciñanza festeira. Sí ou non? Ahora no, fai 10 anos sí. Gústame esa especificación. Sí, no, é verdad. Sí, Ahora no, agora non quero pero nada. sí, de vez en cando. O sea, sí os sábados e o resto da semana no. Compartir piso co teu caseiro ou caseira. Compartir piso. Sí, é dicir, ti realmente alugaches un cuarto. Dentro. Sí, xa sei o que dis. Depende do Se non- caseiro, da Se caseira, non queda non? outra, sí, depende. Sí. Vale. Sí, Moi depende as maiores das contestacións. Que a caldeira funcione a momentos. Algúnas veces quenta, outras veces non. Sí, a mí gusta morriasgo na vida. Sí, Levantarme e dicir, que me espera hoxe? Frío. Agua quente ou frío? Sí. De repente, pues, tirar pa diante segundo eso. moi ben, moi ben. E ti, Miguel? Eu son de ducharme pola noite, así que o risco o tomo a final do día. Co cal, Está ben? co cal, Acaba o día o con moi algo. enfadado ou moi alegre. Vale, cuartos en ventás. No, No. no, necesito luz natural. Steven nun e foi o peor que puiden facer Sí. na miña vida. En Teixeiro teño en ventás, só digo eso. No Na cárcel. gama Boa e en observación. Rápido, todos rápido. os electrodomésticos son eléctricos. En plan? Son eléctricos, vitrocerámica, Vale, bueno. a caldeira, todo. Chupa. Todo chupa. Vale, xa se, vale, máis caro. Poderíamolo observar dependendo do precio do piso. Claro, ou así. va en Vale. consonancia Sí, co precio venga. final. Vale, pois a caldeira funciona con butano. Sí. eu o toleraría sin problema. Ir pola bombona e todo sin Sí, problema. sí, sí. Xa, sí, Vale. Eu fago. Hai gnomos na bañeira. Nomos. Sí, obvio, claro. Me monto un concerto con eles. Vale. E David el Nomo incluído. Ese está aí sobre todo. Pero David el o da Nomo- canción, o da canción. Soy un gnomo. Ese está invitado. Vale, quédanse as mans pegadas á parede. Vas a visitar o piso e vas... Por qué? Porque, claro, recén pintado. Claro. Nunca se limpou. Ah, Bueno, o das paredes podemos solucionar, venga. Sí. Podemos, sí. Sí, sí. Vale. Produto antihumedades, lixivia, Última pregunta. O cuarto que se vai a lugar onde ides a dormir vos, acaba de falecer unha persoa e por eso o alugan. Sí ou non? Non me interesa. Creo que no. A menos Vale. que estea adoecendo moito por ter un cuarto ou un sitio onde vivir, sabes? Pero que... Supoño que esa información a omitirían, ¿no? Sí, pero bueno, son moi sinceros. Vale. Pois con isto rematamos xa o programa porque imos super pegados xa de tempo. Sí, Nada. Moitas grazas, Miguel. Moitas grazas, Lidia. Moitas grazas, Juan. Ah, Chao, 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 chao.